Buf, como aquí en ningún sitio. A xente aínda é amable. Ten pouco estrés. O qué? Por aí fora é diferente. ¿Qué tal? Aquí, a por el 5º metro del día. Como non imos sentirnos ben aquí? Se aquí están as mellores praias do mundo. Se a mellor tortilla do planeta é A da miña nai. É a da miña nai. a da miña nai. Somos optimistas por natureza. Para nós todo é bueno. Vai calor, Bueno, vai frío. bueno, E a familia que tal, ben? bueno. Somos positivos. Ademais os galegos nunca nos trabucamos. Vas caer. Podemos ir xantar á casa e ver a familia. Gústanos ter a despensa e a neveira sempre cheas. E cando vemos nenos, aínda lles sorrimos e son ben recibidos. Somos os inventores do futbolín, da pregunta total, Fran, que? da traducción libre e do hand parking. Come na casa dos teus pais sempre que poidas. E se alguén te pon en apuros, respóndelle con outra pregunta. E se preguntan onde se xoga o mellor fútbol, responde con rotundidade. En Galicia! Temos 17.340 festas. Temos greleiras, percebeiros, temos orballo, carballo, choiva, choiva, choiva. Onde a comida é unha religión, é un domingo sen aldea, non é un domingo. E onde a xente non é fea, é riquiña. Deámonos conta do ben que vivimos, gocemos da nosa forma de vida, vivamos como galegos!